Esta mañá presentábase no Concello unha nova edición e xa van 6 anos disputándose do partido solidario que organizan dous locais hostaleiros da localidade, as cafeterías Quirse e Barbantia, a que se foron sumando nos últimos anos outras entidades colaboradoras. Toda a recadación vai destinada á Asociación Española contra o Cancro para a loita contra esta enfermidade. O partido será o vindeiro sábado, día 10, ás 6 da tarde, no campo de fútbol de Vista Alegre. Neste caso, o encontro será dobre. Este ano apostamos por pegarle un giro ao evento. En vez de facer o partido de senior, vamos a facer un partido de rapaces primeiro, de benxamíns, e despois vamos a pasar ao final ao partido das mulleres, que esperemos que sea un evento con forza para que todo o Boiro poda vir a velo, que disfrute, como sempre, e que participe no evento. Orgullosísima de ser de Boiro, orgullosísima deste equipo, orgullosísima deste ayuntamiento que nos apoia sempre. Eu penso que este ano que lle vamos a dar un gol moi importante ao cancro, gracias a toda esta xente que nos apoia. Pola súa banda, o alcalde mostrou o seu agradecemento a todas as persoas e entidades que colaboran cada ano con esta actividade e mostrouse moi satisfeito coa solidaridade de todos os veciños de Boiro. Darlle as gracias por a xente que colabora e participa neste tipo de eventos. Son eventos naturalmente sociales e moi necesarios, porque a quen non lle tocou nas nosas casas, pois, oye, unha enfermedade como esta que é o cancro. Ademais das entradas a un custe de 2 euros, as rifas para os sorteos de agasallos donados por distintas casas comerciais e a cantina. A organización tamén repartiu petos por diversos locais hostaleiros da localidade para a recollida de donativos para a causa. O obxectivo, poder superar os 4.000 euros recadados na edición anterior.